O Concello de Sanxenxo e Portos de Galicia convocaron de xeito conxunto un concurso de ideas para a remodelación do porto de Portonovo. A iniciativa traeu esta mañá ata a localidade a unha dúcia de arquitectos e aparelladores que aspiran a gañar. Canda eles percorreron a zona o alcalde e a presidenta do organismo autonómico. El concurso de ideas viene para mantener el carácter puramente portuario del puerto, pero también integrar la parte municipal, ¿no? El uso municipal y que sean usos que se puedan conjugar. O alcalde de Sanxenxo remarcaba que o proxecto gañador ten que ter en conta todas as actividades que se desenvolven no espazo, iso sí, a pesqueira é a principal, polo que debe primar por riba da do Club Náutico ou das zonas de lecer. A primeira é máis importante que a actuación pesqueira, polo tanto é o que ten prioridade, pero tamén é verdade que queremos ter un espacio, pois vai falta aparcamento en Portonovo e necesitamos un espacio tamén, digamos, unha gran praza pública nesta fachada marítima, e a mí me gustaría que os concursantes que van a participar que tamén se fixaran un pouco no que é esta fachada toda, que eu creo que hai que embellecer e que é un pouco pobre para o que ten que ser a vila de Portonovo. O concurso de ideas conta cun orzamento de 40.000 euros en premios. A presidenta de Portos indica que na proposta gañadora debe primar a calidade arquitectónica, pero tamén a capacidade económica do proxecto. Y bueno, lo que vamos a primar en la puntuación es la calidad arquitectónica e ingenieril del proyecto, la sostenibilidad del proyecto, el mantenimiento, los costes de mantenimiento que surjan que tenga esa instalación, y luego también es importante para nosotros valorar la parte económica, ¿no? la capacidad de poder desarrollar ese proyecto, ¿no? O prazo para presentar as propostas a este concurso de ideas remata o vindeiro 11 de abril.